Virada é para todo o mundo, para calquer persoa que queira, que teña a curiosidade de poder ver un pouquiño máis alá e de ver outros puntos de vista, outras formas de mirar, para quen teña ganas de coñecerse. Para estar en Virada tens que vir disposto a todo, coa predisposición de abrir a mente, e tens que vir preparado tamén para ver o que non che gusta de ti mesmo. Levo unha experiencia que creo que é única, que é complicado explicala, por todo o que me aportou. Levo un autocoñecemento que me sorprendeu a min mesma. Pensei que era unha persona que me coñecía moi ben e que me tiña moi controlada e non. E levo un montón de estrategias para o meu traballo e para a miña vida persoal e diaria. A mipa da miña participación lévase unha Sandy que se quitou moitos medos aquí, que se quitou moitos complexos, e lévase unha Sandy que ora recoñece a ilusión que lle fai estar en Amipa. Pensou que xa o sabía, pero non. É que foi capaz de ver o que pode aportar a Amipa.